os novos usuarios traballan xa nos hortos urbanos do Paseo do Río Rato, axudicados pola Deputación. O presidente José Tomé entregou este martes 54 novas parcelas de 30 metros cadrados cada una, os titulares que accederon a elas por sorteo. Fixo, canda os deputados Pilar García Porto e José Luis Raposo. O que é importante é a relación tamén que, que fazes aquí entre veciños, entre as persoas que vades a, a estar lindando uns cos outros, E o importante é máis que saquedes máis kilos de tomate, máis repolos, máis... Eso, eso casi dá igual, non? O importante é a experiencia, o importante é convivir co do lado, o importante é ver como se viven estas cousas, como se fan. Xunto á documentación do terreo, os adjudicatarios recibiron plantas para a horta, un sacho e uns guantes para traballar nela. Neste momento hai 109 hortos urbanos en cultivo, 250 que a deputación ten nesta zona do rato. Os restantes se asignarán, como a estes, mediante concorrencia competitiva. Os criterios que priman para conseguilo son sociais, ser desempregado, representante dun centro educativo ou traballar para un colectivo social. Os hortos foron remodelados recentemente e contan cun sistema de rega que chega a todas as parcelas, con posteiros e peches perimetrais. Tamén se habilitaron zonas de cultivo específicas para escolares e para persoas con mobilidade reducida.